rápidos e a volta moi forte. Foi recolleita, como digo, nos povos de Balouta, Souárgol, Moreira e Pío Ornedo, alá pola Serra dos Ancares, polo director e algúns componentes do grupo de Cantigas e Agarimos. O director é Anxo Martínez San Martín. Estreno, pois, hoxe nas xornadas do folclore galego. Lles ven ofrecer o Ayuntamento de Santiago, a través da súa Comisión de Festas e ca colabora dos concesionarios de Coca-Cola, Xota dos Ancares, polo grupo de Santiago, Cantigas e Agarimos.